É o tempo salvaxe, o espazo corrupto, unha desafección permanente a este estado de cousas. É o tempo salvaxe, o espazo corrupto, unha desafección permanente a este estado de cousas, punto, onde todo estoupa, punto, onde todo estoupa, a este estado de cousas, punto, onde todo estoupa, punto, onde todo estoupa, punto, onde todo estoupa, é o punto onde todo estoupa. Xa adianto da mentira e a manipulación segue hoxe nos medios de comunicación, onde se dan por comezadas unhas relacións que non existen, pois o PSOE non ten interese en Silleda e só lle quere facer o lavao de cara ao abandono da senadora. E o PSOE ten un problema en Silleda e sabio, mais vós o provocastes e a vós vos corresponde amañalo. E non vos vexo trazas ningunha. Non se soluciona mandando unha patraña mentireira a un xornal, en absoluto. No medio da legislatura atopámonos na tesitura de elixir novo alcalde de Silleda, logo do abandono da alcaldesa nun cambio de cromos do PSOE, movendo fichas e peóns e demostrando máis unha vez que o que menos lles importou e lles importa é Silleda e o seu pobo. No medio dunha legislatura inicia a alcaldesa reprobada e xa renunciada unha viaxe de ida a Madrid que xa non ten volta e deixa colgados os electores e electoras incautos, moitos e moitas, por promesas vitimistas ou creren que o importante era recuperar a alcaldía de Silleda para gobernar a tras de zaos e tras de zas. Nada máis lonxe da realidade. Ela foxe e postulan desde o PSOE a un candidato reprobado por esta corporación, por grande parte do seu propio electorado e da sociedade. Mais o xogo da democracia, entre aspas, é o que ten. Foron a candidatura máis votada nas eleccións de 2011, aínda que de seguro que o resultado non tería sido o mesmo na actualidade. Non merecedes a nosa confianza. Démosvos 2 investiduras e utilizástelas para manipular, mentir e gobernar de xeito rastreiro. O BNG non se lle pode exixir máis. O candidato reprobado atribuímoslle un monte de méritos, entre aspas, por suposto, na súa xestión como tenente da alcaldesa. Confesións farrucas a torto e a dereito, contratacións irregulares, sinaturas ficticias, creer como propios os vehículos municipais, tomar por parvos aos cidadáns e pretender introducirnos na parvocracia, e desafiar a toda a sociedade polo impago do recibo do lixo. Unha recua de maravillas cheas de satarismo e discriminacións que o converten nun candidato propio de épocas pretéritas, propio do caciquismo máis afanado do Partido Popular. Daríalles un bo candidato ao Partido Popular. E espero que non se lle hinche moito o peito para non acabar afogado coa gravata. En fronte temos a un PP desnortado, tamén coa fuxida nas súas filas de quen foi candidato a alcalde. Con isto, ben vemos o que lles interesa Silleda a uns e a outros. A estafa electoral que sufriron os silledenses nesta legislatura, a
A estafa electoral que levan sufrindo desde sempre, con maiorías que acequís e de dereitas, con xuntoiro combinado en 2007, remexido que acabou como acabou, e ante a presunta renovación de 2011, outro remexido que aínda non tivo fin, unha baixa do candidato á alcaldía polo PP, expulsión do BNG do goberno bipartito, o cal tentaba darlle estabilidade política a Silleda. Quen sabe se xa a senadora sabía en marzo do seu cargo e por iso quixo eliminar do goberno o rival que llo encabezaría despois ese goberno. Quixeran ou non, e votounos, maltratounos, difamou e mentiu e quixeron reflectir o que eles son en nós. Continuamos. Reprobación dos dous mandatarios máis altos do PSOE, abandono da alcaldesa, semella que corre a lista até o fin para atopar unha sombra de confianza, demisión do concelleiro contemporizador, e aí aínda non parará, pois eu xa dixen que no goberno local había medos, e máis aínda cando foxe o árbitro, e encamaran o discutido segundo, discutido polos seus corrixonarios, mesmo aqueles que levantan a man para votar simplemente nos plenos, polo seu fondo e polas súas formas. Falaba do PP sen norte, acuciado pola corrupción máis fragrante nunca vista en democracia, sen rumbo nin dirección tamén en Silleda, á espera de que a xente canse e cambie o cromo da marca P de PSOE para o P de PP. Non tendes capacidade. O pasado pésavos moito, como unha lousa, e clausúravos o futuro, o cal ten que ser para os valentes, os limpos, os que nunca traizoaron a sociedade, os que gobernan para as maiorías e non para as minorías. Aí atopámonos coa semellanza do PP-PSOE. Si que se puxeron de acordo para facer unha pinza no Parlamento galego e mandar cos seus únicos votos, sí, os do PSOE e os do PP, a Paula Fernández para o Senado. Uns de dereita extrema, outros de dereita maqueada, máis dereita, en fin. Pregúntenlle a Manuel Cuiña, candidato a alcalde no día de hoxe, se é socialista. Pregúntenlle a Xosé Luís Espiño se é popular. Enganan a sociedade xa no propio nome. Socialista é o que traballa para a sociedade. Popular é o que sae do pobo e traballa para o pobo. Pregúntenlle ao BNG, e aquí estamos, sí, o BNG, como conxunto de persoas que loitamos por unhas ideas, e que cando tivemos ou temos responsabilidades en calquera ámbito, demostramos a nosa capacidade, responsabilidade e coherencia, nacionalista para traballar polo país, e facer país desde o Concello, tamén desde Silleda, desde a esquerda e desde a paciencia. Fomos moi pacientes con toda a morralla que se veu e se ve, mas seguimos co obxectivo de romper con todo isto para que comece a democracia real en Silleda, na que a xente non teña que agacharse e poida dicir libre e dignamente o que pensa. Compromiso é o que non tiveron nin PP nin recentemente PSOE co Trasdeza. Compromiso é o que temos nós, que non deixamos tirados a ninguén, e aquí seguimos, sen quebrantar o xogo democrático electoral, mas sen participar en xogos de palacio, en movimentos convenenciudos. Estamos aquí presentes na corporación e ante a sociedade silledense, as súas 33 parroquias para servilas e non beneficiarse delas, para traballar cóbado con cóbado coa xente e non deixala na estacada, nin xogar con ela e coas súas ilusións, para lembrar que o BNG está moi orgulloso de que 513 valentes lle desen o seu apoio, o seu prezado voto, en maio de 2011, e preparados para asumir os retos futuros para acadar en 2015 a confianza dunha maioría social que nos eleve ao goberno en condicións de políticos de xente e para xente, que é o que somos. Nós non tratamos a cidadanía como ovellas nin como galiñas, como fixestes uns e outros. E tamén lle dicimos á cidadanía que non imos participar de temeridades agora a metade da legislatura cunha representación do 8% dos votos en Silleda e ter diante nosa a dous que son dúas caras da mesma moeda de imposible combinación con eles, mas se cadra así entre eles. Que gobernarían a base de caciquismo, uns sen recoñecelo, mas con esas trazas, e outros, os que vos queredes presentar como renovados, o PP, recoñecendo que levan o caciquismo no sangue. Nós dicimos vos, cidadáns e cidadáns, que non imos ser, como algúns poden pensar, chave de nada. Porque para ser chave ten que haber pechadura. E nin temos o molde, aínda, nin a porta ten pechadura. Esgazárona. Fixeron dela trizas. E hai que facer molde e chave nova e cambiar a pechadura. E para iso está 2015, para aprendermos todos e todas dos erros cometidos, como votantes e como políticos. Todas e todos cometemos erros, repito, votantes e políticos. E en 2 anos temos que ir a por todas,
desbotando cunha xesta todo canto refugallo impida barrer o Concello de políticos que se avergonzan de selo, e de xente que se dedica en sede municipal ou que só aspira a cambiar cromos, xogar as casitas ou contar cartos. Nós, o BNG, xa estou rematando, hoxe non imos ser partícipes deste espectáculo no que converteron Silleda uns e outros, con 4 alcaldías en 6 anos. A nós convocádenos para solucionar os problemas das veciñas e dos veciños, ben sexa na AP53, nas pistas, no monte, no alumeado público, no movimento asociativo, no que sexa. Mas son eles, os veciños e as veciñas, os protagonistas. Non nós aquí facendo de equilibristas e domadores no circo que instalastes en Silleda desde hai unha boa tempada. E que conclúe con esta embestidura, sí, embestidura, con E. Menos lerias, menos circo, e a traballar polo pobo, que por iso